Boa tarde. Vamos a dar inicio ao pleno da corporación a sesión extraordinaria do 22 de xullo de 2021. Disculpando a asistencia, a falta de asistencia da portavoz do Partido Popular, por cuestións familiares graves, así como de membros do grupo de goberno, que tamén por cuestións laborais e familiares non poden estar aquí. Empezamos entonces co punto número 1, a aprobación se procede do borrador de acta da sesión anterior correspondente ao 30 de 4 de 2021. Sí? Estudio popular. Sí, que intervención ou sí? Vale. Por parte do Partido Socialista, alguna cuestión? Entendemos entonces que se aproba por unanimidade a acta. Vale, pues, é aprobado por unanimidade a acta da sesión do 30 de 4 de 2021. No punto número 2, resolucións adoptadas pola alcaldía desde a última sesión, pues dar conta de que están en secretaría a disposición dos membros da corporación municipal. Punto número 3, dar conta do convenio de colaboración entre a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda e o Concello de Allariz para o financiamento da redacción da revisión do Plan Especial de Protección do Casco Histórico de Allariz. Bueno, como xa se explicou na comisión, o Concello de Allariz e a Consellería de Medio Ambiente, Territorio e Vivenda asinaron un convenio para esta adaptación do Plan Especial do Casco Histórico de Allariz á nova Lei de Patrimonio Cultural de Galicia e que exixe, por tanto, a adaptación de todos os plans que estiveran vixentes a este novo escenario normativo, a esta nova lei. Como os membros da corporación saben, o Plan Especial do Casco Histórico foi aprobado no 95, por tanto, xa aí leva un período de execución elevado e un grado, ademais, de execución tamén moi elevado. A pesar deso, como decía, por aprobación desta Lei de Patrimonio Cultural é necesario facer esa adaptación e, por tanto, este convenio que ven a financiar a contratación dos traballos para facer esa redacción, esa revisión e adaptación do Plan Especial. É un convenio de 4 anualidades que empezaría este ano, no ano 21, hasta o ano 2024, con unha aportación de 50.000 euros este mismo exercicio, 75.000 euros no 22, 75.000 euros en 2023 e finalmente 50.000 euros en 2024, que será unha vez que está aprobado definitivamente o Plan Especial do Casco e entregado á Dirección Xeral de Ordenación do Territorio e Urbanismo. O importe son 250.000 euros e, como decía, o que vai a permitir é que o Concello poda seguir tramitando todo o que ten que ver ca intervención no casco histórico, que de non ter a revisión feita no casco histórico, pois exixiría a tramitación a patrimonio de todas as actuacións que se realicen no casco histórico. Por tanto, as dúas administracións estábamos de acordo na importancia da asinatura dun convenio como este que nos permita facer esa adaptación e que, por lo tanto, seguir o estatus que estamos agora mesmo. Este, é o convenio asinado e que, traíamos ao Concello para dar conta ao pleno do Concello, non porque sexa necesario, sino porque nos parecía que, como a información que tiñamos transmitido aos grupos municipais de retraso do pleno á espera de que se nos comunicara este borrador do convenio, a aceptación por parte do Concello dos términos que estaban incisos e, por lo tanto, a validación no pleno do Concello, finalmente, os xuristas da Xunta decidiron que non era necesario facelo así, que, por lo tanto, era suficiente con que aprobara o Consello da Xunta o convenio, a pesar de ser plurianual, non foi necesario entón facer a aprobación aquí no pleno, pero, ainda así queríamos dar conta precisamente porque as circunstancias nas que se produxo ese retraso eran eses, porque, houve aí unha variación no que tiña que ver co requisito por parte da Xunta de que fora validado no pleno. E finalmente foron eles os que aprobaron directamente e os que puxeron xa a data para a asinatura. Punto número 4, proposta de resolución por mutuo acordo do contrato administrativo para a contratación da obra pública e explotación do Parque Eólico Singular de Allariz de data 31 de xullo de 2009, celebrado coa empresa Allarluz S.A. Ten a palabra para a explicación deste punto o concelleiro de Medio Ambiente e portavoz do Grupo Municipal do Benegas, Bernardo Varela. Sí, pois este é un asunto que ven de vello, de tan vello que xa no ano 2007 se publicou unha resolución da Consellería de Innovación pola que se concedía ao Concello de Allariz a solicitud dun parque eólico
singular para a nome deste Concello. No ano 2008 foi licitada a concesión de obra pública a explotación deste parque eólico singular de Allariz e o pleno do Concello de data 28 de decembro de 2008 adxudicou provisionalmente o contrato administrativo de concesión de obra pública de explotación deste parque eólico singular á empresa Allarluz S.A. Naquel momento constituiu esta empresa as garantías que eran obligatorias polo propio contrato, pero a continuación houve unha serie de sentencias judiciais, a última delas a outorgada polo Tribunal Superior de Justicia de Galicia de data 11 de novembro de 2015 que iban contra esta autorización administrativa que se producía no seu momento e, polo tanto, invalidaba esa concesión, co cual, lóxicamente, o contrato que tiñamos establecido con Allarluz deixou de ter sentido. O certo é que a día de hoxe este contrato houbera otorgado ás arcas públicas do Concello de Allariz un valor en torno ao 1 millón de euros, pero, como ben decíamos anteriormente, non puido ser. A menos vai reflexionar un pouco sobre o que suporían os parques eólicos se tuveran esa funcionalidade pública. Na actualidade, vista esta situación, Allarluz S.A. solicitounos a devolución de dous avales que tiña constituídos, un aval por importe de 31.420,54 euros e outro aval por importe de 74.904,68 euros. Ao final, o que traemos aquí hoxe é unha proposta de acordo para aprobar a extinción por resolución de mutuo acordo entre a Administración concedente e o Concello de Allariz e a empresa concesionaria Allarluz S.A. do contrato de concesión de obra pública a explotación do parque eólico singular do Concello de Allariz de data 31 de xullo de 2009, promulgado un documento administrativo no seu momento. Todo isto a petición da empresa, a petición da Allarluz S.A. O segundo punto que autorizaríamos hoxe sería autorizar a cancelación e devolución dos avais que a empresa Allarluz S.A. ten constituído e depositados na Tesorería Municipal, os que citei anteriormente. O terceiro punto sería a extinción do contrato por resolución do mutuo acordo a instancia da empresa concesionaria adoptándose sen dereito a reclamar danos e prejuicios por ninguna das partes salvo a devolución destas garantías depositadas. E o cuarto, facultar a alcaldesa Dona María Cristina Fernández tan ampliamente como en dereito proceda para proceder á completa execución e cumprimento dos presentes acordos. E isto é o que vamos a aprobar hoxe, que ese contrato que no seu momento foi constituído, pero a raíz destas sentencias judiciais non puido levarse a cabo. Agora mesmo a empresa o que nos solicita é a resolución de dito contrato e a cancelación dos avais e, por tanto, devolución dos mesmos a favor de Allarluz. Por parte do Partido Popular. No pleno do 26 de novembro de 2020 aprobouse por unanimidade o Plan de Acción para o Clima e a Enerxía Sostible, o conocido como PACES, que é un instrumento da administración local encaminhado a conseguir unha disminución das emisións de gases de efecto invernadeiro, a definir accións para aumentar a eficiencia enerxética e a diminuir o consumo de enerxía con altas emisións de gases de efecto invernadeiro. Fai pouco estiveronse sustituindo as luminarias públicas do municipio por outras tipo LED, sendo Allariz un dos últimos municipios da provincia a facelo. Sustitución que levábamos pedindo varios anos desde o Grupo Municipal do Partido Popular de Allariz. Este é un exemplo dunha acción encaminhada á diminución do consumo de enerxía que encaixa perfectamente nos obxectivos do PACES. Pero a aprobación deste plan de acción non debe quedar un acto retórico en si mesmo. Debemos poñer os medios ao noso alcance para que se produza de forma real a disminución do consumo de enerxía de combustible fósil. Unha solución precisamente é producir enerxía eólica. Non deixaría de ser unha pose pola nosa parte dicir que se debe diminuir o consumo de enerxía de combustible fósil e non facer nada por sustituir esta enerxía por outras enerxías renovables. Eso non o debemos deixar para outros.
Por iso, vamos a votar favorablemente a resolución do contrato para a contratación de obra pública a explotación do Parque Eólico Singular de Llariz, dando cumprimento desa maneira as sentenzas que ordean a retroacción do procedimento a unha fase inicial. Pero propoñemos retomar o procedimento desde o principio para a contratación do novo parque eólico co que contribuamos de maneira efectiva a conseguir os objetivos do plan de acción PACES. É dicir, que non sirva para perder, digamos, un parque eólico por unha cuestión de tramitación deficiente, sino que volvamos outra vez, retomemos o tema e tratemos de recuperar outro parque eólico. Parte do Partido Socialista? Bueno, nos sin querer alargar xa máis o debate, xa nos gustaría a nos poder retomar o procedimento, pero aí está nas mãos da Xunta a posibilidade ou non de que se poda retomar este procedimento e que podamos os concellos acceder á instalación de parques eólicos singulares e, por tanto, a xerar enerxía de forma pública. Desde as administracións públicas tamén as que podan xerar. Por desgracia, non é na línea na que está a Xunta de Galicia e, por tanto, non depende de nós retomar o procedimento, sino na propia Xunta de Galicia que poda poner as disposicións necesarias para que isto poda ser posible outra vez. Por ahora, nos gustaría que fora así, pero por desgracia non é. Pero estamos de acordo que, efectivamente, a liña a seguir, efectivamente, a facer parques eólicos racionales e non os macroparques eólicos que se propoñen e que, por tanto, poda haber intervención pública neste caso, como era el caso do parque eólico singular. Se vos parece, entón, procedemos xa a votación, se presentan todos os membros da corporación. O punto número 4, que é esa proposta de resolución por mutuo acordo do contrato con a Llariz, o sea, votos a favor. Apróbase por unanimidade de todos os grupos. Estamos agora, como en outras ocasións, ante un debate, en este caso da conta xeral, no que se incorporan tamén as contas das empresas, pero que obriga a facer mención a que, no que ten que ver coas contas das empresas, o Pleno do Concello, como sempre, constituyese en Asamblea Xeral de Accionistas, que coincide co Pleno, pero para que quede constancia de que o Pleno tamén actúa como Xunta Xeral de Accionistas no que ten que ver coas empresas municipais. A proposta, como en outras ocasións que hemos feito sempre, é facer o debate conxunto de todas as contas, da conta xeral, na que despois podamos votar por separado cada unha delas, como se ven facendo habitualmente. Hai unanimidade no que ten que ver con facelo do mismo sitio que en exercicios anteriores. Vale, pois procedemos entonces a facelo así. Traemos en este punto o que de todo o relativo tanto a conta das empresas como a propia conta xeral do Concello para esta aprobación definitiva, para dar cumprimento á obriga de aprobar en tempo e prazo as contas do Concello, esta conta xeral, e, por tanto, cumprir así con todas as exixencias legais. Como a corporación, como todos os membros da corporación coñecen, desde o 20 de outubro de 2020 quedaron suspendidas as reglas fiscais, tanto para o exercicio 20 como para o exercicio 21. Sin embargo, como pode verse na documentación que se axuntou relativa á conta xeral, as contas que presentamos, cumpren con todas as reglas fiscais e, por tanto, ainda que non era necesario ese cumprimento, sí que é importante dar conta de que hai un cumprimento desas reglas por parte da conta xeral do Concello. Como pode verse tamén nos estados que se asuntan, o resultado orzamentario arrolla unha cantidade de ingresos de 5.472.330,42 euros e unhos gastos de 4.900.628,38 euros. E, por lo tanto, un resultado de 572.702,04 que despois dos axustes correspondentes dá un resultado de exercicio de 555.217,44 euros. Cúmplese, por lo tanto, o objetivo tamén de estabilidade orzamentaria. No que ten que ver cos ingresos, e tal e como se asuntan os estados e os indicadores, o indicador que corresponde ao estado de ingresos é o 0,86, inda que habitualmente estamos no 0,90, pode verse perfectamente nestas contas, que son as contas do ano da pandemia, como hai unha baixa e estamos efectivamente no 0,86, que, como se explicou en algunhas das comisións especiais de contas que se convocaron xa para este debate, se corresponden fundamentalmente cunha caída no que ten que ver
coas tasas e cos precios públicos e fundamentalmente de todo ese sumatorio de 258.115,38 euros de caída de tasas e precios públicos, a parte maior corresponde con 134.205,50 a servicios deportivos, nomeadamente piscina municipal. Demos conta xa en máis dunha ocasión que efectivamente o feito de que xestionemos directamente a piscina municipal igual que o resto dos servicios, o que fai que, bueno, pues que efectivamente en un ano como este, unha situación excepcional como a que estuvemos vivindo no exercicio de 2020 e que por desgracia seguimos vivindo no 2021, e fruto das restriccións que se teñen producido pola pandemia, houbera que pechar as instalacións durante moito tempo ou houbera que acotar tamén o número de usuarios, por tanto os aforos que podían acceder a esta instalación. Eso, ao final, bueno, pues ten unha repercusión clara e directa, como se pode ver en esos 134.000 euros nas tasas municipais, porque, lóxicamente, estar pechada a piscina suspendeuse tamén o cobro desas mensualidades dos abonados e socios da piscina municipal. E, por tanto, bueno, pues temos unha diferencia importante no que ten que ver co exercicio anterior a este, dunha caída de 258.000 euros por encima desa cantidade que decía. No que ten que ver, bueno, pues, ca débeda municipal, a 31 de decembro establecese, bueno, o Concello ten unha débeda de 3.138.346,22 euros a longo plazo. Eso significa o 59,47% dos dereitos recoñecidos netos. Lonxe, consideramos nós, dese 110% que establece o Real Decreto Lei de Medidas Urxentes en materia sanitaria, tributaria e financiera, e, por tanto, bueno, pues, con unha capacidade do Concello para poder acometer, se fora necesario, un incremento da débeda, ainda que, como temos expresado tamén, non é intención deste grupo de goberno proceder a ningún incremento da débeda ni recurrir a ningún préstamo a longo plazo. No que ten que ver co corto, a 31 de decembro son 380.000 euros a débeda do Concello, o que sumado ao importe de longo prazo nos sitúa un 66,76% de dereitos recoñecidos netos. Aí hai que sumarlle, bueno, que non é significativo, 2.683 euros dunha fianza que está depositada no Concello, e, por tanto, eso fai o sumatorio total desos 66,72%. E, por tanto, dando cumprimento tamén aos compromisos do grupo de goberno de ano tras ano seguir materializando esas amortizacións comprometidas para ir reducindo esa débeda municipal. No que ten que ver tamén co período medio de pago a proveedores, no ano 2020 queda en 74,72 días frente aos 139,91 días do exercicio 2019 e, por tanto, con unha evolución positiva. Sin embargo, non hai unha evolución tan positiva no que ten que ver co período medio de cobro, que sigue por encima dos 122 días, en concreto 122,23 días, e nós, unha vez máis aí, pues temos que salientar o prejuicio que supón para as arcas municipales, bueno, pues que necesariamente pues haxa que seguir facendo pues, o adianto de subvencións que todas as administracións, que temos falado xa en máis de unha ocasión, que todas as administracións debemos facer para poder facer a justificación e despois proceder ao cobro desa subvención, e que, por tanto, que nos obliga a priorizar pago de facturas de subvencións, aínda que existan outras máis antiguas que terían prioridade para pagar, pero que é necesario as que se presentan para justificar actuacións que normalmente, ademais, son as dos últimos meses, a que despois acaban penalizando tamén o período medio de pago a proveedores, ainda que, como dicía, presenta unha evolución moi positiva, sempre se ve, bueno, pues, perxudicada por ese período medio de cobro, como decía, situase por encima dos 122 días. Por último, e para non estenderme máis, a espera das aportacións dos grupos, e ainda que non ten que ver coa contabilidade, si que é de salientar, e aparece tamén na documentación que se asunta a conta xeral, a evolución tan positiva que ten o padrón municipal. Seguimos crecendo en habitantes e seguimos crecendo sostidamente en habitantes, e iso creo que é un dato moi positivo para a viabilidade, bueno, pues de Allarín, e, por tanto, bueno, pues que teñamos máis do 70% da poboación de menor de 65 anos é un excelente dato,
o que teñamos menores 1.544 persoas menores de 30 anos ou 2.861 que estén na franja entre 30 e 60 anos. Son datos excelentes que nos fan que teñamos unha pirámide poblacional que, por desgracia, non se comporta da mesma maneira en todo o concello, en todo o territorio, sino na vila dunha forma mellor que nas parroquias, pero que sí que nos asegura este crecemento sostido da población en todos estes anos, unha viabilidade como concello e, por tanto, como municipio de cara ás vindeiras xeracións. E creo que ese é un dato que habitualmente sempre se incorpora á conta xeral, e a que nunca facemos mención, e creo que que é importante tamén salientarlo e terlo na memoria de todos, esa evolución tan interesante e importante que está tendo ese padrón municipal. Por a nosa parte, son as grandes rasgos, as contas e a liquidación desta conta xeral por parte dos grupos municipais. Vamos a dar a palabra en primeiro lugar ao Partido Popular. El año pasado comentamos que, cuando hablamos precisamente de los presupuestos, que las circunstancias acusaban a lo mejor un poquito un poco de inoperancia y falta de gestión, las palabras textuales del año pasado. Desde el PP se pidieron ayudas directas para la ciudadanía y también medidas sociales frente a la COVID-19. No se han visto. Esto vaticina el final del estado de bienestar, destrucción de empleo, precarización, crecimiento de la pobreza, destrucción del debilitado tejido económico de la vida, y ya no hablamos del medio rural. Entonces, los parques infantiles, las carreteras, la maleza, están acabando precisamente con las personas a las que acudimos cuando hay rascabotos. El resultado de sus políticas no será la recuperación económica. Si este ayuntamiento se sostiene, es por los elevados precios públicos, véase IBI, tasas de basura y demás, que encima gravan el conjunto de los ciudadanos independientemente de su renta, afectando de una manera sangrante a los que tienen menos recursos económicos. Eso sí, el dinero entra, pero a la hora de cometer obras tenemos que depender de otras administraciones. Eso como se entiende. Usted debe mirar a toda la ley, al que gobierna, y tomar nota de los datos, de los signos de alarma, de la dureza de la realidad de las personas que cada día están peor, lo que se agrava para la falta de expectativas para el futuro de los jóvenes y de la población en general. Estos presupuestos ni van a crear empleo, en tal caso unos pocos contratos cortos y precarios, ni van a dinamizar la economía de la ley, ambos grandes problemas de la gente que depende de este gobierno. Simplemente, como vemos sendo habitual por este grupo municipal, a anunciar o noso voto como abstención. Ben, só así moi rapidamente, non? Eu teño a sensación moitas veces de que estamos en concellos diferentes e que efectivamente entramos en concellos diferentes, non? Solo por mencionar alguna cuestión, no que ten que ver cos parques públicos. Eu non sei se deu conta, pero fixemos a renovación prácticamente total de todos os parques públicos. Entón, esa decadencia na que se encontran os parques públicos, só hai que ver que efectivamente foron executados fundamentalmente no 2020, algún deles ahora no 2021, pero no 2020, por tanto, eu non podo estar de acordo con moitas destas afirmacións que se dicen. No que ten que ver con estradas, o ano pasado fixemos unha importantísima inversión no que tiña que ver con o asfaltado de vías públicas. Foron moitos kilómetros os que fixemos de asfaltados, parte deles co plan marco e parte deles con fondos propios do Concello. Ahora mismo acabamos de facer tamén un plan de asfaltado, ainda non se rematou un plan de asfaltado que foi a todas as parroquias do Concello. Non hubo ni unha sola parroquia no que non fixéramos alguna actuación, non? Porque a maior parte desas actuacións están centradas exclusivamente nas parroquias, non? No que ten que ver coa maleza, porque este Concello tamén fai un esforzo moi importante no que ten que ver con ese mantemento, pero tamén é verdade que todos coñecemos o país no que vivimos. Todos sabemos que todo aquilo que nesta época, ademais, que hubo moita erva que se desbroza en 15 días, volve estar prácticamente nun estado similar. Entón, aí sí que estamos mirando alguna solución que nos pudera facilitar eso, pero en todo caso non estamos falando, como estaba afirmando, que estes presupostos non van a crear empleo, non estamos falando de uns presupostos, sino da liquidación dos orzamentos, dunha conta xeral, dun exercicio pasado, e, por tanto, non dunha previsión que se poda facer para novos exercicios, sino da liquidación e da conta xeral do exercicio 2020. En todo caso, como non pode ser de outra forma, nos tomamos nota das súas aportacións, pero tendo en conta que parte deles sí que están xa feitas e están executadas, e que efectivamente na redacción
do orzamento para o 2022, pues teremos que ver cual é ese plan de inversións que se poden facer. No que ten que ver coa necesidade ou non de recurrir a outras administracións, só faltaría que fora o Concello de Allariz o único que non recurrir a outras administracións para poder acometer inversións. Eu creo que ahora mismo, se se anada, que se poda facer un análisis da conta xeral, pero igual que cando sucede coas presentación dos orzamentos, boa parte dos orzamentos do Concello están centrados no mantemento da inxente cantidad de servicios que este Concello presta. É dicir, que hai que pensar, e sempre facemos un relatorio detallado de todos os servicios que ten o Concello, que teñen un coste que ronda os 5 millóns de euros, supera os 5 millóns e medio de euros, non? Por tanto, é necesario, efectivamente, recurrir a outras administracións tamén para inversións. E eu creo que, que é o deber de outras administracións precisamente ese, que non é ninguna dávida, sino o deber de outras administracións colaborar. E, por desgracia, para este grupo de goberno e para os concellos en xeral, que estamos representados a través da FEGAM con unha crítica bastante forte ao resto das administracións, precisamente por ese escaso apoio que os concellos recibimos para moitas destas inversións e que nos está obligando sempre a facer unha reclamación, unha petición, dunha financiación axeitada para os servicios reales que prestamos e para as inversións que se necesitan en cada concello, non? E, por tanto, creo que boa parte do noso traballo e das nosas xestións están precisamente en conseguir captar o maior número de ingresos posibles e nesa línea estamos. En todo caso, efectivamente, son moitas as necesidades que ten o Concello sempre, e cando se cubren unhas, efectivamente, aparecen outras, e hai outras que requiren unha atención periódica, como o tema da maleza ou como o tema de estradas, que efectivamente, cos casi 120 km de estradas que ten o Concello de Allariz, requieren sempre unha atención permanente, que nós, na medida das posibilidades, efectivamente, estamos tratando de proporcionar. Eu creo que aí, en esa línea tamén levamos unha evolución, e creo que, razonablemente positiva, non? Non queremos ser, decir que efectivamente está todo feito porque non é certo, pero sí que queremos que levamos feito nos 3 últimos anos un esforzo importante, tanto no que ten que ver coas estradas como no que ten que ver co todo outro exemplo que citou, no que ten que ver cos parques infantiles. Se hai alguna cuestión máis, damos un segundo turno, senón procedemos entonces a votación. Vamos a votar por separado. Só facer unha mención agora, que, como se pode ver tamén na documentación que se asuntou, no que ten que ver con Reatur S.A., porque vai por separado esa caída de case 50% nos ingresos ordinarios de Reatur, pois lóxicamente debeuse a que Reatur estuvo pechada, unha empresa do sector turístico e que a pandemia que estuvo pechada boa parte do ano, e, por tanto, efectivamente, esos ingresos caíron no que tiña que ver cos ingresos ordinarios de 240.294 a 124.308, e no resto dos ingresos de explotación de 85.754 a 74.479. Por tanto, con unha caída significativa que levou que Reatur estuvera en un ERTE e fechado boa parte dos meses do ano. E no que ten que ver con Medialsa, dar conta únicamente que estaba pendiente a liquidación da empresa, está prácticamente concluída a liquidación, só nos queda ahora a fase de liquidación, porque a distinción xa está feita, está finalizada. Entón, creemos que esa última parte de liquidación, esperemos que quede liquidada xa, que podamos asinala xa no que queda de ano, que, por lo tanto, que quede tamén esa parte da liquidación da empresa tamén feita, non só a extinción, que está feita xa ante os organismos correspondentes, senón tamén a liquidación. Vamos a proceder, por lo tanto, a votación por separado de cada un dos puntos, e entonces, punto número 5, aprobación se procede da conta anual do exercicio 2020 da empresa municipal Reatur S.A. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, o voto en contra do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista. Punto número 6, aprobación se procede da conta anual do exercicio 2020 de Medioambiental Alaricana S.L. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG e a abstención de Partido Popular e Partido Socialista. Punto número 7, aprobación se procede da conta xeral do exercicio 2020 do Concello. Votos a favor, votos en contra, abstencións. Apróbase cos votos a favor do Grupo Municipal do BNG, o voto en contra do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista.
Punto número 8, moción do Benegal sobre nova tarifa eléctrica. Ten a palabra para a súa defensa o portavoz do Grupo Municipal do Benegal, Bernardo Galego. Boa tarde de novo. O pasado 9 de marzo de 2021, o Consello de Ministros, a proposta do MITECO, aprobou o Real Decreto polo que se establece a metodoloxía que, xunto coas clases do sistema fixadas pola Comisión Nacional dos Mercados de Valores e a Competencia, na circular 3/2020, conforman a parte regulada da factura eléctrica de cada consumidor ou consumidora. Esta reforma xa prevista para o ano 2020 e demorada pola pandemia entrou en vigor o pasado 1 de xullo. Dentro do BNG consideramos que esta norma xera un impacto negativo nos consumidores e consumidoras, danos colaterais importantes que deberán levar a consideración desta norma, sobre todo tendo en conta que afecta a importantes sectores da poboación que xa están a sufrir as graves consecuencias derivadas do forte impacto económico das restriccións impostas pola loita contra a COVID-19. Este é o caso do consumo doméstico, nomeadamente daquelas persoas consumidoras adheridas xa con anterioridade ao sistema de discriminación horaria. Na Galiza hai máis de medio millón de fogares adheridos a esta modalidade que verán como a súa factura experimenta un aumento que pode chegar a superar o 30%. Así mesmo, debe destacarse o impacto que ten en determinadas actividades económicas con unha forte implantación na Galiza, como son as pequenas explotacións gandeiras, xa que os horarios do período punta de tarifa coinciden con tarefas de alto consumo enerxético. Se observamos o perfil típico dunha explotación gandeira, veremos que o 40% do consumo concéntrase ás 8 e ás 13 horas pola mañá e entre as 18 e as 23 pola tarde, xusto o período punta, polo que o incremento medio da factura será de máis do 40%, e as vacas non entenden de tarificación. No país existen máis de 10.000 explotacións afectadas por este cambio e sin alternativa posible. De igual forma, outros consumidores cun perfil de consumo semellante ao descrito, como é a hostelería, xa duramente golpeado pola pandemia, e o resto das PEMES sofrirán igualmente as consecuencias pois a súa actividade desenvolvese necesariamente durante as horas de maior custo de enerxía. Todo isto nunha Galiza que exporta electricidade. Para rematar, queremos facer fincapé en que non resulta lógico acometer un cambio normativo deste calibre sen ter en conta outros aspectos da composición da factura, cuxo peso é relevante e cuxa necesaria revisión demándase tamén dende amplos sectores da sociedade, como son o importe do imposto especial de electricidade e o tipo de IBE que debe aplicarse, sendo a electricidade un ben de primeira necesidade e non un luxo. Por todo exposto, o Grupo Municipal do Bloque Nacionalista Galego somete a debate e aprobación polo pleno desta moción propondo a adopción dos seguintes acordos. Primeiro, trasladar ao Goberno Central o rexeitamento por parte do Concello de Allariz da súa política enerxética para contribuir ao incremento da factura eléctrica dunha parte importante darse dos consumidores domésticos e de sectores vulnerables, singularmente aos cambios aplicados a partir do 1 de xuño de 2021. Segundo, instar ao Goberno do Estado a abrir un novo proceso para unha regulación da tarifa eléctrica baixo as seguintes premisas. Primeira, reducir os impostos que gravan o consumo de enerxía eléctrica, singularmente a eliminación do imposto especial de electricidade e a reducción do tipo aplicado do imposto de valor engadido até o 4%. Segundo, beneficiar os territorios de produción de enerxía eléctrica compensando o forte impacto ambiental e social derivado da súa produción a través dun abaratamento dos prezos. E terceiro, modificar a Lei 24/2013 do sector eléctrico de maneira que o prezo da electricidade se estipule en función dos custos da xeración de cada tecnoloxía. Porque a verdade é que este punto sí que creo que non entende ninguén, que xusto sexa a enerxía máis cara a que marca o prezo que nos cobran de todas as enerxías. É algo que ainda non conseguí que ninguén nos explicar. Nada máis. ¿De Partido Popular? Sí. Nosotros vamos a proponer una enmienda de resolución en línea con el que está aprobado en el Pleno de 9 de junio de 2021. Primero voy a explicar un poco el argumentario y después, si a ustedes les parece bien, leo esto y si les parece bien, pues hacemos una enmienda de sustitución. Bueno, la incompetencia del Gobierno Central es absoluta en todos los frentes, pero en el caso que nos ocupa, no es tanto en la forma de planificar la transición energética como buscar soluciones a los problemas de los españoles. Cuando llegan las campañas electorales, en los discursos eternos, vacíos y confusos, todos son promesas. Que si vamos a bajar el precio de la luz, que si vamos a tener un sistema educativo de primera, que si una sanidad que va a ser la envidia del mundo. El partido que hoy está en el gobierno con su apoyo lleva desde que yo recuerdo diciendo que la culpa de los precios de la luz es el PP y lleva 3 años de este infierno sanchista prometiendo medidas para rebajar el importe de los recibos que les llegan a los españoles, de nuevo más con las vacías. Lo único cierto es que la factura eléctrica sigue subiendo, subida que se alarga ya los meses, sube cada día, no para de subir y no tiene visos de dejar de hacerlo, lo que supone un esfuerzo titánico para las familias, pymes y autónomos. Todavía peor,
desde que se implantó el nuevo régimen de tarifas. De ahora, lo que quiere el gobierno es que la culpa de que se pague más de luz sea de los españoles que no planchan de madrugada. Y si encima son propietarios de un coche diésel y comen carne, es que se la buscan por la mano. Lo que sea con tal de reconocer su equivocación a la hora de poner en marcha el nuevo sistema de facturación por tramos, en el que se acumula la totalidad de los costes ajenos al estricto consumo de energía en los tramos punta, los más caros. Según datos de Facua, ojalá que me ahorrar un poquito, el recibo de la luz de un usuario medio se disparó un 46,5% en las 3 primeras semanas de junio, frente al mismo periodo del año pasado, siendo así la factura más cara de toda la historia. Y en el mes de julio, según los cálculos de Facua, se ha encarecido un 35% en la primera mitad del mes. El precio de la luz alcanzó ayer su récord histórico con un megavatio hora de 106,57 euros, un precio insólito hasta el momento, ya que pese a que en los últimos días el coste de la repa de subir no había llegado a batir su máximo. Pero es que también han subido gastos carburantes. El precio de la bomba de butano se sitúa en su máximo en 6 años. La OCU denuncia que no ha parado de encarecerse desde noviembre y que acumula un incremento del 27%, ya que ha pasado de costar 12,09 euros a los actuales 15,37. La Organización de Consumidores recuerda que es la primera vez en bastante tiempo que no ha bajado en verano. Por tanto, volvemos a ver y sufrir la mala política del gobierno, errática e injusta, que tiene consecuencias en un precio eléctrico descontrolado que afecta no solo a las economías de las familias, sino a la pérdida de competitividad en el sector empresarial. En estos momentos, hacer campaña a favor de coches eléctricos te queda ridículo. Si no quieren que usemos coches de combustión, ¿cómo quieren que carguemos los coches eléctricos? Rotando los coches del año. Como son expertos en echar las culpas a otros, vaticinando cómo será su turno de réplica, por los veo venir, ya les anticipo que van a decir que cuando el PP estaba en el gobierno la culpa era nuestra. Ahora no. Ahora, según la vicepresidenta tercera y ministra para la Transición Ecológica, Teresa Rivera, la actualización del mercado del gas es una variable que no controlamos. Y, cito, el marco europeo que regula el funcionamiento de los mercados eléctricos hace que toda la electricidad sea distribuida al precio de la más cara, lo que usted decía. Es decir, cuando gobierna la izquierda, la culpa de todos los males la tiene Cabo Furiel. Mientras todo esto ocurre, la Xunta de Galicia recomendó al gobierno que adopte soluciones por la vía fiscal, entre las que se encuentran las medidas que ya se anunciaron: la rebaja del IVA del 21 al 10% y la suspensión del impuesto del 7% de la generación eléctrica. Pero de momento estas medidas son insuficientes, por lo que es preciso que se adopten más decisiones para abaratar el recibo de la luz, como las recogidas en la enmienda de sustitución. La Xunta ya está ejerciendo sus competencias en materia energética. Por un lado, estamos trabajando para promover un desarrollo eólico ordenado en la comunidad gallega que cuente con todas las garantías técnicas, jurídicas y ambientales que exige la legislación vigente, velando por su compatibilidad con una protección y sostenibilidad del medio ambiente. Una energía limpia y sostenible que veta el BNG y el PSDG, a pesar de ser esencial en el avance de una Galicia más verde. En ese sentido, les recuerdo que la energía eólica contribuye a evitar las emisiones de CO2, principal causante del cambio climático y principal amenaza para los ecosistemas naturales y la biodiversidad, y que los operadores de energía eólica le ofertan a casi coste cero. Por otro lado, los beneficiarios de ayudas de la Xunta para evitar cortes de la luz desde 2014 son 25.000 y en este año el bono eléctrico gallego cuenta con 1.600.000 euros. Además, están las ayudas de INEGA en materia de ahorro y eficiencia energética, así como para seguir impulsando el uso de energías renovables. En este sentido, citar que el Instituto cuenta este año con un 33% más de presupuesto. Finalmente, en cuanto a la tarifa eléctrica gallega que subyace la petición de modificación a los territorios de producción de energía, señalar que es uno de los puntos de acuerdo del gobierno firmado entre PSOE y BNG. Parece que el BNG no confía en que se cumpla. ¡Qué poca fe! Y por eso lo incluye en la moción. También puede ser, tal vez, que solo sea un eslogan que repiten desde hace 6 años y que no han sido ni serán capaces de concretar. ¿Y en la sustitución? Perdón. Sí. Como la tenía al principio, de bueno, trasladar al Gobierno de España la necesidad de adopción de medidas necesarias dirigidas a reducir el impacto negativo de la nueva tarifa eléctrica en la economía de las familias y en la competitividad empresarial a través de las siguientes medidas. Primero, impulsar el descenso de la factura eléctrica a través de la revisión de los tramos horarios, así como de la supresión del gravamen del impuesto sobre la producción de electricidad. 2. Traspasar a los presupuestos generales del Estado algunos de los costes regulados de la tarifa eléctrica, la deuda del sistema eléctrico y los costes extrapeninsulares. 3. Revisar la tributación que soporta la factura eléctrica e impulsar una reforma fiscal que armonice la fiscalidad que esta factura soporta en España con los gravámenes medios de los países de nuestro entorno. 4.
Con el objetivo de impulsar la eficiencia energética y el autoconsumo, conceder más peso específico al término de energía que al de potencia. 5. Simplificar la factura eléctrica para facilitar su comprensión y poner en marcha de inmediato una campaña de información a los consumidores que explique de forma simple y comprensible la nueva tarifa eléctrica. Facilite la toma de decisiones y permita un consumo más eficiente para evitar el encarecimiento del suministro eléctrico. 6. Ampliar el derecho de poder acogerse al precio voluntario del pequeño consumidor, hasta potencias iguales o inferiores a 15 kilovatios, para el consumidor doméstico con estime de facilitar el acceso al producto eléctrico. Sí, del Partido Socialista. Boas tardes a todas e a todos. Entendemos que os problemas actuais da factura da luz provenen esencialmente dos prezos da enerxía no mercado, non no modelo de factura. De feito, só temos que recordar, nos 2013, a introducción de un imposto do 7% a produción eléctrica introducida por o ministro do Partido Popular, o señor Nadal, efectivamente, que en razón a compañeira do Partido Popular, que non podo deixar de citarlo, porque é a verdade. Esta modificación da estructura da factura ven determinada polas exigencias das directivas do Parlamento Europeo e do Consello de Europa, por lo cal se fixo este decreto que establece a división de competencias entre a CNMC e o Goberno de España. Goberno que creou o bono social térmico e a ampliación do bono social eléctrico, así como actuacións extraordinarias para amortecer o impacto da COVID, especialmente nos consumidores vulnerables. A prohibición do corte de suministración, a prórroga automática do bono social eléctrico, a conxelación dos prezos máximos da bombona de butano e da tarifa de último recurso de gas natural ou a ampliación do dereito ao bono social para autónomos que cesen a súa actividade ou vexen reducida a súa facturación pola COVID-19. A nova tarifa eléctrica entrou en vigor o pasado 1 de xullo para cumprir as exigencias derivadas das directivas 2009/72/CE e 2009/73/CE do Parlamento Europeo e do Consello de Europa. O cambio na nova tarificación pretende incentivar o traslado do consumo eléctrico dende as horas puntas ás horas val e así facer que o custe dependa da enerxía consumida, o que fomentaría a eficiencia enerxética ou permitir que as medidas de aforro teñan un maior impacto no recibo dos usuarios. O novo modelo de factura pretende, ademais, cambiar os hábitos de consumo para pagar polo que se consume. A partir de agora terá máis peso o consumo frente aos cargos fixos na rede. É dicir, unha factura máis clara para adaptar o consumo ás necesidades particulares. Con respecto ás medidas fiscais para aliviar o impacto da subida da luz, compre salientar a rebaixa de 21% ou 10% do IVA de a fin de ano para os consumidores con potencia contratada de 10 kW, que afecta ao 99% dos hogares. A aplicación do 10% do IVA a todos os consumidores vulnerables severos de a fin de ano, que afecta a 612.000 consumidores. E a suspensión do 7% do imposto sobre o valor da protección de enerxía eléctrica durante o terceiro trimestre deste ano. A remisión ao Congreso do proxecto de lei de creación do Fondo Nacional para a Sostenibilidade do Sistema Eléctrico pretende seguir avanzando na implantación de enerxías renovables, equilibrando o sistema e reducindo a factura eléctrica. Non podendo asumir as propostas da moción e confiando no traballo que nesta materia está a levar o Goberno do Estado, anunciamos que o noso voto será abstención. En torno de a réplica e a aclaración. Sí, a verdade é que este debate tamén tivemos non fai moito na deputación provincial e lles trasladaba aos compañeros e compañeras que había cousas que eu creo que como parte do país non deberían de asumir porque lo digan os seus partidos políticos. E cando digo isto, digo, por exemplo, datos tan sangrantes como que Endesa ten, non se sabe cantos encorros en Galiza, non se sabe cantos muiños en Galiza, ata fai pouco unha central térmica e non paga o imposto de sociales en Galiza. Sin embargo, sí que xenera 250 millóns de euros en Madrid, donde, por certo, non ten nin un só encorro, nin un só muiño de vento, nin un só central térmica. O sea, que nós temos os costes medioambientais e sociais e donde levan os cartos é a outro punto do Estado español, singularmente a capitalidade. A enerxía hidráulica tamén é unha enerxía verde, por suposto, e levan aproveitándose dela desde o oligopolio privado, desde tempos inmemoriais. E agora están conquerindo o mesmo coa eólica. Nós non estamos en contra de eólica, non mintan, non estamos en contra de eólica. O que pasa é que non estamos dispostos a sacrificar a paisaxe galega única e exclusivamente pola eólica, mas cando todos os beneficios son para os privados. Ese é o problema. Eso
por que neste país non pode existir unha empresa pública enerxética cando en Francia a segunda empresa enerxética máis importante do mundo é unha empresa pública francesa, cando Endesa, a empresa nacional de enerxía eléctrica, que se vendeu porque non podía haber nada público, por suposto, no Estado español, vendeuselle a Enel, unha empresa enerxética italiana, e simplemente vendendo a filial que Endesa tiña en Estados Unidos xa recuperou todo o que lle costou a venda. E que estamos a falar de datos moi graves. Un sistema tan capitalista, supoño eu que non íamos a negalo, como estadounidense, ten 52 empresas públicas. 52 empresas públicas. Aquí non podemos ter ninguno, non vaya a ser o demo. Eso sí que marcaría unha diferencia e unha competencia con esas empresas privadas. E, por suposto, que algo que comentaba anteriormente, e non hai forma de que ninguén nos dé explicado os de aquí, nin os de ningún sitio, é como é posible que no mix enerxético sempre entre como a que marca o valor de mercado da produción enerxética o máis caro. É dicir, se a enerxía hidráulica sale a coste cero, a enerxía eólica sale a coste cero, dá igual, porque como consigan meter un megavatio de enerxía procedente dos fluxos do gas, xa pasan a vendernos toda a enerxía a ese valor máximo que é a enerxía procedente do gas. É que nos estafan, pero todos os días nos estafan coa complicidade dos distintos gobernos do Partido Popular e do Partido Socialista, así de claro. E todo isto semella, non digo que o sexa, pero semella que un cheiro sospeitoso cando vemos as portas giratorias donde ministros e presidentes do goberno salen do posto de ministro e presidente do goberno e pasan inmediatamente ao Consello de Administración de alguna destas grandes compañías. E iso é a verdade, é irrefutable, porque vemos todos os días. Supoño que serán grandes expertos. Quero pensar que será por a gran experiencia que collen no Consello de Ministros para depois poder gestionar a enerxía que nos venden a todos e todas os cidadáns do Estado español. Por lo tanto, sinceramente, vostedes entendo que fan un papel de defensa do seu partido, pero que en cousas tan serias como esta, e tan sangrantes, penso que deberían de antepoñer os intereses da cidadanía. Alá vostedes, pero creo que a factura vostedes pagan igual que a nós, e seguramente lle sale o mesmo. Moitas gracias. Partido Popular, segundo turno, Partido Popular, segundo turno. Sí, no, espera, después. Vamos a ver. El discurso que ha dicho sobre usted, no creo que estemos tan lejos. A lo mejor me sorprendo, pero no es tan extremo como lo que ha dicho, pero puede ser que lleguemos a un término medio. Lo que pasa es que lo que ha dicho usted no nos afecta al ritmo de la luz. Podemos protestar políticamente por lo que ha dicho usted, que en parte tiene razón, es política, pero el recibo de la luz y lo que está pasando ahora no tiene nada que ver con que la empresa Endesa pague sus impuestos en Madrid. No tiene nada que ver, no tiene absolutamente nada que ver, no tiene nada que ver. Podemos soltarnos un discurso político tremendo, usted de un lado, yo del otro, y no arreglamos el recibo de la luz, que es a lo que estamos en realidad. Entonces, yo le invito a un café un día y si quiere hablamos de ese tema porque igual le sorprendo, pero yo creo que no tiene nada que ver lo que acaba de decir con este tema. Respecto ahora a lo que sí que nos importa es el tema de la enmienda de sustitución. No sé si está de acuerdo o no, si quiere hacer algún cambio o si lo negamos. No, aparte, a ver, é que incluso admitirnos unha enmienda de sustitución é unha discusión que tamén temos que ter na Diputación, seguro yo. Nos, por respeto, os outros grupos nunca facemos enmendas de sustitución. Podese facer unha enmenda de engádiga ou unha enmenda de acordo, pero de sustitución do que nos levamos, a verdade é que sería complicado de admitir, comprenderá vostede. Entonces, nos mantemos a nosa enmenda. Bien, vamos a ordenar o debate, porque estábamos en un segundo turno, non sei se o Partido Socialista quere un segundo turno, non, vale, se non quere un segundo turno, entonces yo le propongo, si algún punto de estos que he propuesto yo se adapta a su moción, si le parece bien que lo añadamos, Sí, nos hai puntos que podríamos engadir aos nosos puntos.
Perfecto. Pero o que non renunciaríamos é a ningún dos puntos que nós temos presentado na moción. Vale. Pero non renunciaríamos porque estamos radicalmente en contra de alguna cuestión. Para nós é fundamental modificar a lei 24/2013 do sector eléctrico. É fundamental que boa parte da nosa moción justifícase precisamente en esa petición de modificación desta lei. De maneira que o custo da electricidade se estipula en función dos custos de xeración de cada tecnoloxía. Por tanto, claro, é un punto que é irrenunciable para nós, non? É irrenunciable para nós e aí iba a explicación do portavoz municipal co tema do domicilio social das empresas, porque é irrenunciable para nós que o beneficio da xeración da enerxía eléctrica repercuta nos territorios nos que se fai a extracción dese recurso tan importante. Por tanto, claro, renunciar a ese punto non sería posible para nós, non? Despois hai unha cuestión o que ten que ver ca parte impositiva de toda esta factura, que aí vamos a ter, eu creo que temos tamén discrepancias, porque é verdad que para nós o rebaixa do tipo de gravamen dun imposto como de valor de produción de enerxía, que ademais as empresas repercuten no recibo, que ainda que se rebaixe ese custe de enerxía, van a seguir sempre repercutindo, cando nós o que estamos pedindo non é solamente eso, que se podan reducir esa carga impositiva aí, sino que se obrigue e que se arbitren mecanismos para que se imposibilite as empresas para repercutir nos recibos ese imposto, porque igual que todos a nivel particular pagamos cada un os nosos impostos, o que non ten ningún sentido é que as empresas enerxéticas o que pagan foi os impostos que teñen que pagar elas repercutilas nos recibos, porque os demais tamén pagamos impostos, e o que están facendo por esa vía de repercutirlo nos recibos é non tributar, non pagar impostos. E nós o que pedimos é, claro, non simplemente dar que se rebaixe o gravamen, sino que se impida ás empresas repercutirlo no recibo. Igual que cando nós estamos falando de transporte e estamos falando de tarifa eléctrica galega, estamos falando de que se somos productores e, por tanto, non transportamos, porque non somos así, ni somos Andalucía, ni somos Madrid, nós producimos, non transportamos, a nós non nos traen a electricidade, exportámola a nós, que nós non paguemos esas peaxes, pero paguemos ese transporte. Entonces, nós non podemos renunciar a estes puntos que presentamos. Podríamos asumir tamén algún dos que citou, que non teria verdade, pero sempre cando non tuveramos que renunciar a ningún dos que presentamos na nosa moción, lógicamente. Bueno, dito de outra maneira, aceptades os puntos que nos incorporamos na proposta? Vamos a repetiros, por favor, y vamos un por un e dicimos sí, no, os que aceptaríamos ou non, non? Vale, punto número 1. Impulsar el descenso de la factura eléctrica a través de la revisión de los tramos horarios, así como la supresión del gravamen del impuesto sobre la producción de electricidad. Me parece que sí, no está justo. Sí, bueno, está de outra maneira, pero podríamos aceptarlo, claro. Segundo, traspasar a los presupuestos generales del Estado algunos de los costes regulados de la tarifa eléctrica, la deuda del sistema eléctrico y los costes extrapeninsulares. Y los pagamos tamén. Bueno, aí xa non estamos de acordo en todo. Seguimos pagando igual. Aí xa non estamos de acordo, non sí que creemos que efectivamente hai que pasar algún destos custos, que efectivamente hai que pasar los orzamentos, pero non estamos de acordo con pasar a totalidade de esos custos, ¿no? Perfecto, como efectivamente vamos a tener nosotros. 3. Revisar la tributación que soporta la factura eléctrica e impulsar una reforma fiscal que armonice la fiscalidad que esta factura soporta en España con los gravámenes medios de los países de nuestro entorno. No, aí por lo que expliquei antes non podemos estar de acordo, claro. É que sigue grabando unos. Claro. 4. Non estamos precisamente pedindo a modificación, non unha reducción de non. Sí. Con el objetivo de impulsar la eficiencia energética y el autoconsumo, conceder más peso específico al término de energía que al de potencia. Creo que non. No tengo nada que ver con nosotros. Son términos completamente diferentes, e que non, claro, non ten que ver. Precisamente, unha das nosas reivindicacións, e creo recordar que incluso en alguna ocasión se trouxe tamén o pleno, era, bueno, pues, como efectivamente se estaba maniobrando entre a producción e a potencia, entre os consumos e a potencia, precisamente para igualar sempre o recibo, ¿no? 5. Simplificar la factura eléctrica para facilitar su comprensión y poner en marcha de inmediato una campaña de información a los consumidores que explique de forma simple y comprensible la nueva tarifa eléctrica, facilite la toma de decisiones y permita un consumo más eficiente para evitar el encarecimiento del suministro eléctrico. Bueno, supongo siempre razonable que estemos siempre de acuerdo, sí. 6 y último. Ampliar el derecho de poder acogerse al precio voluntario del pequeño consumidor hasta potencias iguales o inferiores a 5 kilovatios para el consumidor doméstico, con el fin de facilitar el acceso al bono social eléctrico.
Sí, se viene de Roma. Que no está. Eso no dice, no son 15. Claro. Sí, que parte de esa gente. Ah, no, vale. Parte sí, porque no. Ah, vale. Perdón, que tenemos aquí la duda que nos Vale. Hay parte, No por todos. en el punto 2, ¿hay alguna parte que hayan aceptado o yo entendí mal? ¿Cuál era el punto 2? Traspasar. Traspasar los presupuestos generales del Estado algunos de los costes regulados de la tarifa eléctrica. Hai un problema, e digo, o problema práctico, Sí. de hecho, e que claro, Que non é nosotros. non que xa non dependa, non que non dependa, sino que eu non me vexo capacitada ahora mismo para poder, entre todos os custes e o abanico tan amplio que hai, que se pode traspasar ou non aos orzamentos xerais, discernir agora cuáles se podían traspasar e cuáles non. Digo, porque é un relatorio de Eso custos. xa se verá en o seu Claro, momento. que se poden traspasar ou non, como de forma xenérica, non somos partidarios de que hai algún custe que sí que se traspasa aos orzamentos xerais, Deixámoslo hasta aí. pero non a totalidade Vale, dos custos. deixámoslo hasta aí. É dicir, además de efecto dice, traspasar a los presupuestos generales del Estado algunos de los costes regulados de la tarifa eléctrica. Punto. Acabamos ahí y ya está. Vale. Entonces quedaría incorporado o punto 1 completo, o punto 2 hasta donde remata o que acabamos de ver, tarifa eléctrica, o punto 5 e o punto 6. Vale, pois con esas incorporacións á moción procedemos entonces á votación, se non hai máis cuestións. Vale, votos a favor da moción presentada, votos en contra e abstencións. Aprobase a moción, pois votos a favor do Partido do Bloque Nacionalista Galego e do Partido Popular e a abstención do Partido Socialista. Punto número 8, punto número 9, moción do PSDG-PSOE sobre a rehabilitación do enlosado das ruas do casco histórico da Lei. Ten a palabra a súa portavoz. O enlosado de varias ruas do casco da Lei precisa unha actuación urxente e ambiciosa por o nivel de deterioro acabado. Como se pode ver na reportaxe gráfica aportada da moción, ruas como Hospital, Sur, Portelo, Vilanova, Fonteiriña precisan dunha actuación inmediata de acondicionamiento e reparación. Unha rehabilitación na que, respectando a historia do patrimonio, se mellore o pavimento e se conserve nas mellores condicións para as xeracións futuras. Para ello é imprescindible contar coa colaboración da Administración autonómica, xa que entendemos que con recursos propios resulta dificultoso. Por ello, propomos ao Concello do Pleno que se acorde a realización dun plan de rehabilitación integral do enlosado das ruas do casco histórico de Allariz, recadando a axuda económica do resto das administracións públicas en colaboración co Concello de Allariz. Ben, bueno, a verdade é que nos dimos así bastantes voltas a esta moción, de todas cosas porque nos costou así bastante entenderla, ¿no? E nos costou bastante entenderla porque efectivamente o enlosado que se aporta nas fotografías é un enlosado que non só é cuestión de que se esa característico da lei, sino un enlosado efectivamente, bueno, pues, en algúns casos procede incluso a compra da pedra do castelo e por tanto ese enlosado está feito desa forma e en aqueles sitios onde se procedeu, aunque esta moción dice que a levantar ese enlosado e facer esa rehabilitación integral de enlosado como é na rúa Fonteiriña, numeraronse todas e cada unha das lousas e volveronse a colocar como estaba, non? Para manter precisamente o enlosado e que esa erosión que se vai producindo incluso en algunhas partes do empedrado que se mantuvera e non ir a un enlosado, bueno, pues, novo, ni picado, ni liso, de maneira que se pode ver perfectamente o paso do tempo no enlosado. Outra cuestión é, e aí, en esa cuestión, pues, sí que efectivamente nos leva a ter que facer alguna actuación e máis quedan pendientes, alguna desas lousas que efectivamente, pues, en algúns momentos, ou porque falla, pues, alguna das tajeas que está por debaixo, un saneamento tamén, que hai saneamento medieval en algunhas das rúas, a baixar, e, por lo tanto, bueno, pues, a quedar un desnivel con respecto, un desnivel importante con respecto ao resto das lousas, non? E, por tanto, aí sí que se ten procedido por parte dos canteiros a levantar esas lousas e volver a colocaras para que queden niveladas. Eso non significa que esa nivelación o que faga é que quede un pavimento unificado e firme, sino que vai a seguir presentando este mismo aspecto que ten o enlosado. Por tanto, nós somos claramente partidarios de manter o enlosado nas condicións nas que está, e iso sí,
efectivamente, facendo as actuacións que foi necesario facer e que sempre é necesario facer, porque sempre, todos os anos, hai que facer algunha actuación en algunha desas losas, pero somos claramente partidarios de manter o enlousado ca tipoloxía e cas características que ten agora mesmo. Por eso, bueno, pues nos costa poder aceptar ou poder votar a favor desta moción, precisamente por eso, porque nós somos claramente partidarios de manter o enlousado nas condicións nas que está. Eso sí, eso non quita que a conservación que se poda facer, se hai algún deterioro, pues que efectivamente se produzca. E as fotografías que se asuntan, e como se pode ver tamén no propio casco histórico, a diferencia que poda haber entre algunhas destas rúas ou a propia rúa de Cercas, que se fixo ese levantado e esa colocación, é prácticamente a mesma, non? Outra cousa é que algunha delas, efectivamente, que despois se fixe un tratamento de baixo para non ter que estar sempre movendo lousas e que non ceda o terreno, non? Pero, bueno, nós sí que creemos que a estética debe seguir sendo esa e non modificar, por tanto, bueno, pues nós non poderíamos aceptar a moción, si é isto o que estamos falando, que é o que nos estamos referindo, claro. Como o Grupo Municipal do Benegat ten o primeiro turno, pero despois ten o PP, despois pasamos a dar o segundo turno. Por parte do Partido Popular? Sí, nós tamén temos dúda do alcance da proposta, de que nós, a conservación da pavimentación e do enlousado de Allariz estamos totalmente a favor, pero non a sustitución de algúns pavimentos. Aí póñese, por exemplo, varios exemplos, como, por exemplo, a Rúa Hospital, o primeiro tramo da Rúa Vilanova, que precisamente presentan un estado de conservación que é casi óptimo. Entón, non seríamos partidarios precisamente en eses casos cambiar. Na Rúa Sur poderías ter unha opinión de se se compensa modificar algo ou non, ademais non ten o mesmo carácter histórico que as outras dúas rúas. Pero o exemplo que se pon de Rúa Hospital e Rúa Vilanova, o primeiro tramo, é o que se debe facer, é dicir, prácticamente o que está, salvo que se queiran acometer outro tipo de actuacións relacionadas coas instalacións. Entón, claro, tamén quixera saber qual é o alcance da proposta, porque non alcanza a verlo, vamos. Segundo turno, pois hai aclarar que simplemente a moción que se refere hai coas que efectivamente o desnivel é importante. De feito, esta moción preséntase pola reunión mantida con algúns dos veciños de algunhas destas rúas, na que nos indicaban que o desnivel era importante. O que fai referencia á moción mantendo, por suposto, as características senlleiras das pedras das rúas da nosa vila, que, por suposto, non estamos en contra nin de bloquear nada, nin de manter o característico noso, pero sí que é certo que en determinadas rúas, entre elas a Rúa Sur, o desnivel é importante. De feito, teníase provocado caídas, xa informo tamén, que non é unha moción baseada no traslado que nos fan algúns veciños destas rúas, da incomodidade que supón o importante desnivel que hai nas rúas deles. Vale, efectivamente, que estamos falando entonces de unha cuestión diferente, o que sería esa rehabilitación integral do enlousado, sino efectivamente, bueno, pues, o que sería unha revisión de algunhas losas que podan efectivamente. É verdad que, vamos a ver, no que ten que ver coa parte dos vecinos, non? É verdad que non é o mesmo pues camiñar a nivel de que se poda unha persona tropezar e demais por un enlousado novo ou por unha zona pavimentada nova, que efectivamente lisa, firme e tal, que efectivamente por un enlousado como este. Pero tamén é verdad que o casco histórico e o encanto do casco histórico, a importancia e a relevancia do casco histórico tamén se mide por ter un enlousado como que temos e como que contamos. E de feito, bueno, pues que se sustituíran enlousados, que poden ser así, non iguales, pero sí con unha tipoloxía constructiva e con unha historia importante. Por exemplo, no porto de Liverpool, foi o que fixo que lle denegaran a Declaración de Patrimonio da Humanidade, precisamente por sustituir enlousados ou unha urbanización, un pavimentado como que tiña. Por tanto, nós somos claramente partidarios. O que sí que estaríamos de acordo, en todo caso, se hai unha modificación no que ten que ver cos acordos, e en lugar da realización dese plan integral de rehabilitación do enlousado, si que estamos falando do tema das obras de reparación e mantemento, que entendo que pola exposición é ao que se refire,
a moción, e entonces aí sí que non teríamos entonces inconvinte en que efectivamente podamos acordar que se faga unha revisión da totalidade do neusado das rúas do casco histórico de Allariz para ver a necesidade de, bueno, pues facer a nivelación ou a reparación e mantemento pues, das lousas que puderan moverse e que, por lo tanto, que podan supor un problema para o paseo das persoas que circulan por elas, non? É dicir, que sustituiríamos o plan de rehabilitación integral do neusado con un plan de reparación e mantemento das rúas do casco histórico de Allariz. Claro, sí, estamos de acordo. A ver, quero incidir un poquinho máis nesa línea. Entonces, nos no pleno de 25 de setembro de 2020 fixemos unha proposta de rehabilitación integral, pero un dos aspectos desa proposta era a supresión de barreiras arquitectónicas como existente precisamente entre a Praza Maior e a Praza de Abaixo. E iso debese facer. Ademais, o enlace por o lado sur da Igrexa de Santiago non é histórico, senón que é relativamente recente. Precisamente a solución histórica tiña continuidade e non había o desnivel a través, o sea, non había os escalóns que hai agora, senón que había continuidade. Entón, aí sería, por exemplo, un caso no que se debería recuperar. No pleno de 26 de novembro de 2020, o noso grupo municipal, que Pedradeiras tamén solicitou que se tomaran as medidas necesarias para mellorar as condicións, aí sí, do tramo da Rua Vilanova anterior á Ponte de Vilanova, salvando os valores patrimoniais dese tramo. Pero aí a irregularidade é total. Nos pensamos que se pode respetar, digamos, o valor patrimonial dese tramo, pero, digamos, darlle unha maior seguridade. E no pleno de 26 de febreiro de 2021 tamén solicitamos a mellora da Vilarrúa situada fronte á fachada oeste do Mosteiro de Santa Clara. En ese caso, por un tema de seguridade. Aí hai, como todos saben, hai un peldaño que supón un risco considerable para a xente que camiña por esa Vilarrúa. Entón, nós sí queremos que efectivamente hai casos que, salvando o valor patrimonial, en algúns casos, digamos, as situacións son máis recentes, non son tan históricas, que sí se debería actuar. Entón, nese campo de reparación e conservación, poderíanse incluir casos como estes tres que acabo de mencionar, que sí merecen, digamos, unha actuación concreta, salvando o seu valor patrimonial. O outro caso, o outro extremo é as rúas tradicionais, como por exemplo a Rúa do Hospital, que, bueno, evidentemente ten que ter alguna irregularidade, tamén está aí o seu canto, de momento debe-se conservar. O sea, con carácter será, debe-se conservar e debe-se reparar puntualmente, sobre todo por temas de seguridade e por temas de barreiras arquitectónicas. É dicir, os temas de seguridade e os temas de barreiras arquitectónicas, salvando o valor patrimonial, debemos actuar. Sí, hai dos formas. Vamos a ver, hai unha cuestión, digo, para poder resolver o asunto, porque efectivamente estamos introducindo outras cuestións que non aparecen na moción e que efectivamente en outros plenos se debatiu sobre elas, pero para dar unha solución entonces a isto, para poder votar, porque non podríamos votar sobre isto. Vamos a ver, eu entendo que do que estamos falando, por pôr un exemplo, fai prácticamente nada, 2 ou 3 meses, tuvemos que levantar algunhas das pedras do empedrado da Praza Maior, no que está na zona que está en frente, prácticamente a Paneira, a esa zona, porque había algunhas loses que se fundiran, algunhas pedras, que non quedou tanto tempo, estas de aí, pero como o resto das rúas que se menciona aquí, pero que se fundiron, e entonces, efectivamente, había un problema de seguridade aí, que a xente efectivamente tropezaba. En este ano, por defecto, levamos 5 actuacións diferentes no casco histórico que teñen que ver con cuestións deste estilo de seguridade de pedras, que efectivamente, fundiron, alguna que rompeu unha parte e fundiu, e o resto do usado non, e temos que facer, obras dese estilo. Entendo, entonces, despois da segunda intervención, que a que nos referimos ahora mismo son esas intervencións, e que outra cuestión en toda esa parte serían as que eu inicialmente nos considerábamos as que se trataba ou as que pode mencionar agora o Partido Popular en esas mocións. Sí, e ademais, indicar que a moción vai no sentido das rúas do casco histórico,
exclusivamente. Entonces, eu entendo tamén que aí, digo porque é necesario ter un texto de acordo para poder despois transcribir nada, non? Entonces, eu entendo tamén aí que efectivamente, se non estamos falando dese levantamento do enlousado e outra vez a colocación, a parte que fala da necesidade de recurrir a outras administracións e tal, porque estamos falando aí de obras dos nosos canteiros. Claro, que é como se está procedendo habitualmente, por lo tanto, aí esa parte, pois imagino que tampouco... O Concello de Allariz acorda a realización da reparación e mantemento das rúas do casco histórico de Allariz. Eliminaríamos a parte seguinte que a que fai alusión ás administracións, ao resto das administracións. Bueno, eu diría casi, tal e como estaba dicindo a portavoz, pero en todo caso, das lousas das rúas do casco histórico de Allariz, que por diferentes motivos puderan supor un problema de seguridade, digo, para non deixar xenérico de toda a rúa, para en realidad estamos falando que unha rúa de dúas lousas en outra de unha, bueno, vale, pues sería o texto así como quedaría finalmente, ¿no? Vale, pues entonces sería o Concello de Allariz, acorda, me pode repetir? A realización dun plan de reparación e mantemento das rúas do casco histórico de Allariz naquelas zonas que por motivos de seguridade así o requiran, por exemplo. Sí, está grabado, é necesario escribir. Sí, está grabado, pero eu de todos modos, a hora de transcribirlo, si parece, podemos facer un intercambio da redacción final para que quede firme e segura a acta. De acordo? Vale, en todo caso, podemos proceder a votación ahora, ¿no? Claro, sí, porque claro. Vale, pues votos a favor. Simplemente afecta a letra. Vale, votos a favor da moción. Pois apróbase por unanimidade de todos os grupos da corporación. Punto número 10, logos e preguntas. Non hai ni logos ni preguntas presentados por escrito. Non sei se hai alguna verdade. Unha cuestión era o das ordenanzas e se colgaron definitivamente en a página web ou non. Eu entrando na página web únicamente encontrei a aprobación dunha modificación dunha ordenanza do 2019, pero non encontrei nada máis. Non sei se xa están ou todavía non. Pois teria que preguntar ao secretario. Non está. Estamos cos textos. Bueno, unha segunda cuestión, estuvo-se renovando afortunadamente a iluminación dos municipios sustituindo por luminarios LED. Comentarase unha proposta do Grupo Municipal do Partido Popular sobre a sustitución das luminarias que están precisamente frente á beirarrúa da fachada oeste do Mosteiro de Santa Clara. Díxosenos que se iba a estudiar, a darlle unha solución. Entón, bueno, queremos saber se vai tocar pronto ou se teremos que esperar ao suizo final. Pois sí, efectivamente, sí que está xa o vimos e xa se vai a construcción e de feito xa a mesma empresa que se fixo a iluminación, o cambio de luminarias LED, e xa se lle contratou o cambio. Entonces, bueno, pues nos esperamos que, bueno, pues é verdad que estaba o prazo que nos daba ahora, porque estaba en outra obra, pues en San Cibrán, creo recordar ahora, e por lo tanto, bueno, que tiña que rematar aquelo para justificarlo, que cuanto rematara aquelo que viría a facer ese cambio aquí. O sea que eu espero que, bueno, pues que en 2 semanas, si efectivamente rematan aí en plazo esa obra, pues que podamos ter esa sustitución xa feita. Aproveitando que Arnaldo pasa por Allariz, en relación que a moción presentada anteriormente por Soy, que nos apoyamos porque nos miramos o color de quen presenta a proposta, solicitamos que entre as reparacións urxentes que se fagan precisamente do pavimentado, que se faga ali a rúa da fachada oeste do Mosteiro de Santa Clara por unha cuestión de seguridade, por favor. Bueno, xe que xa tomamos nota, pero bueno, xa que a inversión xa é maior que a outra estábamos falando, pero si efectivamente estudiaremos, bueno, para facer a memoria xa e o anteproxecto para ver o coste xa e poder ter unha cantidade de números para poder ver a posibilidade ou non de acometelo e por lo menos de poder buscar financiación tamén. Alguna cuestión máis? Partido Socialista?
non no turno de robos e de preguntas, que tipo de actuación se van a desenvolver a por los proxectos e programacións presentados o 22 de xuño pola alcaldesa e o presidente da Diputación, diante das informacións contradictorias en diversos medios de investimento previsto, posto que a región falaba de 324.000 e a voz de 251.000. Cal será a aportación, saber tamén va a ser a aportación da Diputación ao Concello? O acordo que temos coa Diputación Provincial é, por un lado, o que ten que ver coa intervención de camiños escolares na zona da Barreira. Aí, bueno, pues como sabe, esta corporación desde os 2016 vimos reclamando pues, esa actuación, incluso deu fruto non só bueno, pues, a presentación, a redacción e a presentación do proxecto por parte do Concello da Diputación, sino a aprobación de alguna moción aquí, incluso tamén en formatos que non eran moción, sino un acordo dos diferentes grupos para facer a reclamación desa actuación. Finalmente, bueno, desa e de algunas actuacións máis. Finalmente, entrou nos orzamentos da Diputación deste ano, por lo tanto, bueno, pues, ascende, se non recordo mal agora, a 162.000 euros esa intervención na zona da Barreira, que está ahora mismo bueno, pues, no proceso de licitación. Si non dou mal conta ahora, pero firmei outro día a documentación xa coa Diputación e está no proceso de licitación. Ao mesmo tempo, outra reclamación histórica que tiñamos tamén era as beiras rúas da Estrada de Santa Mariña, que igual que a Barreira son titularidade da Diputación Provincial. Finalmente, despois da negociación coa Diputación Provincial, nos accedimos, bueno, en realidad, teño que decir xa, que na proposta que se lle fixo xa a Diputación para que puderan entrar as dúas actuacións en esta anualidade, tanto a da Estrada de Xunqueira como a da Estrada, tanto a da Barreira como a da Estrada de Santa Mariña, e visto bueno, pues, que iba a ser máis elevado e tal a intervención da Barreira, a proposta que se fixo foi xa a de realizar solo unha das beiras rúas da Estrada de Santa Mariña, que subindo a Estrada a man dereita, que é a que se transita habitualmente por parte dos vecinos que viven en esa zona, e que nos orzamentos da Diputación do ano 22 se incluíra xa a actuación da outra beira rúa, e que, por tanto, que nos quedaran entre esta anualidade e a anualidade seguinte as dúas. Se non recordo mal de memoria ahora tamén, o importe de execución, o precio de contrata xa desa obra, ascendía a 89.000 euros. Estou falando, bueno, pues ahora mismo, de memoria, se eran 80.000, 90.000 ou 88.900, pero ascendía a esa cantidade. Ao mesmo tempo tamén acordamos coa Diputación Provincial, subsanamos o que nos parecía de inicio xa nos orzamentos da propia Diputación un erro, e é que, ao igual que os outros concellos que aos que se lle está financiando o 20% da aportación das obras de cambio de luminaria ao resto dos concellos, non aparecía, a pesar de ter a solicitude feita ao Concello de Allariz, non aparecía nos orzamentos esa subvención nominal para o Concello de Allariz. Finalmente, o que se fixe nun expediente de modificación de crédito, subsanar un erro, porque efectivamente a solicitude estaba presentada en tempo e forma, e, por tanto, subsaneuse ese erro e que ascende a 73.000 euros, se non recordo mal agora, ascende os 74.000 euros, a parte que sería dese 20% da aportación da subvención do IDAE. E, aínda que non figura na presentación daquel día, porque foi posterior a eso, sí que se acordou tamén co presidente da Diputación, e visto dificultades que existían no convenio que estaba pactado coa vicepresidencia da Xunta de Galicia na intervención da Casa do Concello, unha subvención nominal que completaría a intervención da Diputación Provincial por importe de 50.000 euros. Esos son os compromisos da Diputación Provincial co Concello de Allariz para este exercicio. Non hai máis cuestións? Bueno, pois non habendo máis asuntos que tratar e esperando que todo o mundo pase o mellor verán posible dada a situación e tendo en conta que no mes de agosto, como é habitual, non se celebra a pleno, levantamos a sesión sendo as 21:23 horas. Moitas gracias. No.